que llaman presidente y que no dirige un gobierno municipal, sino una junta gestora, porque el suyo no es un concello al uso, es el fruto de un experimento de coctelería política. El primer ayuntamiento de España, fruto de la fusión de dos municipios. Pablo González Cacheiro, muy buenas tardes. Hola, buenas tardes. Bueno, ¿cómo le sabe ahora ese experimento de coctelería política? ¿Le sabe a piña colada o a margarita de tequila peleón? No, me sabe a margarita de tequila peleón. Pero de todas maneras, experimento no, un concello con un futuro. Bueno, hoy no vamos a ver combinados, lo que vamos a hacer es ejercicio. Nada, Y de ejercicio tengo que nada. decir, claro, para que lo sepan los que nos están viendo, que antes ha pasado una vecina por aquí y le ha dicho, alcalde, es la primera vez que le veo de chándal. La primera, sin duda, porque la verdad no es normal verme a mí de chándal para nada. El ejercicio prácticamente no lo practico, por no decirte ya que no vamos. Pues a ver qué tal se nos da. A ver qué tal se nos da. Venga, ya, directos. Buenas tardes. Hola, ¿qué tal? A ver, vades ver ao alcalde facendo que nunca fai. A ver, venga, vamos. Mire, ven vostedes moito ao alcalde por aquí? Pásase moito ao alcalde por aquí ou non? É a primeira Nada. vez que o ven por aquí? A primeira vez que Sí, a primeira vez que facendo o ve. ejercicio. A Sí. primeira vez que veño. Ah, bueno, aquí non, aquí veño, por suposto. Pero digo encima da elíptica. Ah, encima da elíptica a primeira vez. Bueno, pero estou pensando en volver. Parece que llevo collendo tranquilo. Bueno, a ver si dices lo mismo cuando terminemos, que eso... Ah, depende. Apretar barriga. A ver, así. Ah, aquí, en las barras. A ver, venga, pues vamos. Bueno, y si no hace ejercicio en su tiempo libre, ¿qué es lo que hace en su tiempo libre? Ai, que fago? Dedicarme aos veciños. Imagínate, que pensades vos que fago? Pois atender sempre as demandas ou calquera cousa. No tempo de ocio, no tempo No de tempo lecer. de ocio, pouco che queda, pero os bares é un bo sitio para estar. Sí, pero a tomar los viños, a tomar o A tomar os café... viños, a tomar un café, a pasar o tempo ca familia. Hai que facer sociedade. Porque, bueno, vostede dixo cando comezou o tema deste da fusión, non? Que, bueno, que lle costara moitos sacrificios... A que nivel estamos falando? A nivel de quitar horas o sono? A Estamos nivel de... falando de sacrificios, tanto a nivel personal, como tamén de traballo, non? Que che cambia moito a vida. Porque pasas de estar tan solo nun lado a ter que preocuparte e dividirte en dous. Entón, cambia a vida totalmente. A familia reprende ou por non A pasar tempo con familia, ela? nos primeiros tempos, pois foi moita presión, tes que sudar a camiseta, e tes que tirar para diante, e, bueno, polo que vexo facer máis exercicio, porque xa estou afogando, vamos, e así non chego a meta, así non chego. A filla pequena xa sente as cores, falo da cor azul, non da... A filla pequena está aí, sinto os colores, non, sinto o seu pai, e eu alabado porque sinta polo seu pai. Que pasaría se lle sae de Podemos a nena? Se sai de Podemos, home, pois intentaríamos falar con ela, e explicarlle que todo está inventado, que é o que facemos, non? Que todo está inventado e que quizás pensar nun futuro, unha utopía na que todos podamos ser ricos, realmente non existe. Non existe. Por desgracia, porque a verdad sería maravilloso. Claro, pero como lle explicaría, o mellor, a un neno pequeno que din agora que se sente fascinado por Podemos, como lle explicaría, bueno, o que pensa con respecto a ese partido? A miña filla sinteuse apasionada primeiro polas ping-pong. Despois, sinteuse apasionada, penso que, me parece que era outra cousa, non sei como se chama, as Monster High. Despois, sinteuse apasionada por Isto é un non parar. outra cousa, Pero bueno,
como os nenos cambian, supoño que tamén a xente pensará as cousas Voy a explicar cómo antes de caminar. esto, ¿no? Te vas a colocar aquí los tobillos, Uy, me vas a decir cuánto mides. vale. Lo que vamos a hacer es estirar, lo que vas a notar es una relajación importante y vamos a estirar todas las vértebras, porque vamos a echar el cuerpo como los murciélagos, Los murciélagos para atrás. hacia atrás, ¿vale? Ostras. Empiezo yo. Segundo, ¿no? Así non vou ser capaz de contestar ninguna pregunta de Podemos, eh? A ver, ya veo. Coloca los tobillos. Uy, pero a ver si me voy a narrar, eh? Esto es un poco potro de tortura, ¿no? Sí, es de tortura. Esto es porque no vengo por aquí mucho. Esto es porque no vengo por aquí mucho. Entonces ahora xa mas van pasar todas xuntas. Que? Non vou ter cara de susto, eh? Isto estará seguro, non? Mira que están grabando, eh? Despacito, vas a ir despacito, te tumbas primero. Mira que están vas a ir grabando. Despacito. Ay, Dios mío. Oye, pero esto estará seguro. Es que sí. Preguntaxesme canto medía, pero non canto pesaba, eh? Pero mira, agora que ten todo o sangue na cabeza, dígame como se meteu nisto da política. Pois non o sei, agora que teño a sangre así, é que non teño nin idea, vamos. Oye, Deja caer un brazo. ostra, Brazo. cuidado, pero Nota relajación, relájate. si me relajo, como caiga te voy a dar yo relajación. Nada, no cae nada. É peor isto ou un pleno destes peleóns? O que, o? Se é peor isto ou un pleno Non, no quédome Concello cos destes plenos, peleóns? quédome cos plenos. Quédome cos plenos, porque preguntaronme canto medía, pero non canto pesaba. Esto como ceda. Vale, pues nada, ahora es para comprobar la sensación que se tiene así. Non, a sensación Al revés. E cal é a sensación? A sensación é ver o mundo ao revés. Quizás a veces hai que mirarlo así para pensar e ordenarlo un pouco, non? Vai leválo para o despacho para pensar en novas medidas para o Concello. Non sei se sería unha boa medida recibir a xente así, pero... Por lo menos le sacarías una sonrisa. Agárrate, Sí. ya para subir, ya puedes saber. Despacito, ¿vale? Vale. Despacito, ven subiendo poco a poco. A ver. Esto es bueno hacerlo de vez en cuando. Non, o que vou é que acabas con un vértigo de carallo. Nada. A ver, Oye, vos fan isto todos os días? Ostras. Non o fagas, Mira, cal, Non o fagas que te sai mala entrevista, estou pensando que o mellor podíamos traer a Montoro para que fixera isto, non? Non, a Montoro non había que facerlle isto. Había que facerlle algo peor, non sei, poñelo aí diante da ventana e a mellor ver se así se lle caían os cartos. Ostras. A ver se se caían os cartos. Caña, Bueno, para que sepa xente de Montoro, que es que vostede está aí coa loita, non? Para que lle dé a compensación polo tema da fusión dos concellos, que creo que son 80.000 euros. Sí, son máis ou menos entre 80.000 80.000 e 90.000 euros ao ano. Claro. Que lle diría se o tivese cara a cara? Porque non se corta un pelo, ainda que é do seu propio partido. Eu diría que non é xusto. E que deixando ao lado os partidos e todo o demais como persona que me dira unha razón. Eu penso que non, quizás nos equivocamos no lema, non? Que decía, Montoro non discrimines a 12 cesuras, pero quizás sería Montoro por que discriminas a 12 cesuras? Porque realmente, por qué? Por qué nos fan isto? Porque foi posterior á lei. Porque foi posterior á lei, pero realmente faz unha lei na cal non contemplas a único concello que está fusionado. É bastante raro. É bastante raro. E ao mesmo sentimos nós. Tivo algún tipo de resposta por parte de Montoro? Tamén lle escribiu unha carta No, a vamos a Rajoy? ver, nos estuvimos mandando cartas tanto á administración a nivel xa ao presidente do goberno, como tamén tuvemos mandando cartas tamén ao secretario de Administracións Públicas, a todo o mundo. Tuvemos reunións en Madrid, de feito, non vimos unha voluntad. Entón, o non ver unha voluntad foi o que nos levou ahora a pensar en facer diferentes tipos de movilizacións, como o que estamos a facer agora mesmo. E cal será a seguinte? Pois xa direi. Un avance, Pero vai ser importante, Manifestacións... vai ser importante. Pois non nos quere dar exclusiva. Bueno, pois imos facer... Pero non te preocupes que va a saber. Vamos a pasalo. Fixeches mellor en informarme. Bueno, entón, ata este momento como está? Físicamente, como se Físicamente por ahora me sinto ben, pero sí que é verdad que exercicio non fago ningún.
non fago ningún por falta de tempo e ao mesmo tempo o tempo pouco que tes gusta cho pasar ca familia, porque xa pola semana prácticamente non a ves, e despois algúns sábados e domingos tamén estás ocupado por ocupacións, entonces o pouco momento como me di a miña muller, polo menos dedicalo. Claro. Coñeces xa todos os veciños de Cesuras? Non, de Cesuras conozco a maior parte tuvemos facendo unha campaña na que me presentaba casa por casa, explicándolle... Como vídeo de Rajoy. Hola, que tal? Hola. Me chamo Pablo. Algúns me conocen, porque hai moitas parroquias moi pobladas que me conocen de sempre. Despois, a miña abuela foi profesora ali, nunha parroquia, todo influye. Al final, é bastante conocido na zona. Están contentos os veciños coa fusión? Vamos a ver, é como todo. Eu penso que hai xente que está contenta, hai outra xente que non, despois hai xente que é indiferente. Pero eu creo que iso tes en calquera cousa na vida, non? Non é só isto. Eu personalmente encontrome contento porque vexo que realmente temos máis que o que se trata. Que por eso tuvermos que facer un sacrificio, tamén o personal do Concello, porque o personal do Concello, sin duda, son dúas plantillas totalmente diferentes que de repente agora son compañeiros. Agora chegas ao Concello de Oza e ves xente de Oza e de Cesuras, personal de Oza de Cesuras. Chegas ao de Cesuras e tamén ves xente que está noutro Concello. Entón ves que hai unha interrelación. De feito, nós estamos 2 días na sede de Cesuras e outros 3 días estamos aquí en Oza. Entón, sí que é verdad que comigo acompáñame outra xente, non? Outras 3 persoas que eso. Claro, pero pregúntame se ten que lidiar con rencillas entre veciños, pois por que está aquí a farmacia, non está noutro lado, por que está aquí o centro de saúde non está noutro lado, ese tipo de cousas ocorre, segue existindo ese sentimento de localismo? Non, porque que pasa? Que realmente, sí que efectivamente a xente trasladou como que, bueno, que vai caer aquí un motorito, que vai ocurrir algo fora do normal, e realmente siga vendo os 2 centros de salud, siga vendo as 2 farmacias. Pero iso va a seguir así sempre, ou teñen plans de... Eso ven todo pola demanda, pero ahora realmente existe a demanda. Entonces sigue aberto todo, non temos ningún problema e seguimos. Que pasa? Que o único que sí, os concellos sí que é verdad que temos que andar determinada xente movernos de un lado para outro, non é decir, veña, vamos con un séquito para un lado para outro, pero prácticamente. E por que se é todo tan fantástico, por que non hai máis fusións de municipios en España? Pois eu penso que a gran verdade de todo isto radica máis que nada na necesidade que che vai cambiar moita vida. Ti imagínate, ti eres alcalde ahora mesmo dun concello de 3.200 habitantes e de repente colles e tes que facer de alcalde, agora presidente da xestora, de 5.500 habitantes. E de repente che dicen que dentro de 2 anos tes unhas eleccións e tes 2.300 novos votantes. Aos cales tes, moitos deles non che conocen, tes que rendirlle e dicirlle, oye, mira, a se me dá esa oportunidade polo menos de conocerme e a ver se vamos evolucionando. Outros moitos sí que te conocen, entón sí que arriman a ti, pero hai moita xente que te encontras con ese problema. Entón, como alcalde, fazer preguntas a un alcalde, posiblemente, casi seguro que vai che dicir, oye, mira... Pero, non sei, falta de valor, de valentía para dar ese paso? Valentía non, se trata de racionalidade. Se eu podo coller máis fondos para o meu concello, por que non os vou coller? Simplemente con participación de ingresos do Estado, eu conseguí 186.000 euros máis ao ano. 186.000 euros, cando antes o que era Oza de Cesuras, pois o único plan que tiña para inversións, que era da Diputación, podía rondar en torno aos 400.000. Entón, o que invirte o Concello en inversións, imagínate, a mitad xa a ten. E despois de aí, tamén as axudas de outras administracións que apoyaron, neste caso, a fusión. Bueno, imos facer un poquinho máis de exercicio que se me enfría. Vamos a ver como vai. Bueno, isto tamén dá vértigo, ou non? Isto vai así, non? Non, se ti vas a acabar comigo, a ver. Vamos a ver. Y fíjate en esta mujer, lo único que... A ver. Vamos a ver, así. Y apoyamos barriga. Manos Así. siempre delante de la cabeza. Manos delante siempre de la cabeza. Intentamos subir las piernas. A ver, así. A ver, así vou me preparar para todo, Así todo preparado para un concello fusionado e para que faga falta, Non, este... A ver, arriba. Giro, aprieto ombligo a la espalda. Bueno, pero isto é máis complicado, Pero vos partís de ventaxa, vedes aquí todo o ano. Alcalde, teño que dicir que elas fano moitísimo mellor que vostede. Non, para facelo mellor que eu, vamos. Non está ao nivel da clase. A primeira vez, mi madre.
Oye, isto cada un pa o seu, está claro. Cada un pa o seu, Vamos a picar. Cada un pa o seu. Vamos a intentar ahora entonces un poco, intentar meter, lo más importante que es meter barriga. Meter barriga, mi madre querida. Como na praia, en verán. A ver. A ver, isto como fai, a ver. Método hipopresivo. Isto que se fai así, quedas así ou como é? Vamos a empezar. Ah, de pie. La silla del rey, bueno, hombre, pero vos queredes acabar conmigo. Eu non sei. Vale, A ver. con la Pero que temos que enseñar a barriga, non? cámara real, simplemente para verlo un poco por encima, es un método que lo que hace es succionar los órganos hacia arriba que están descendidos por los bordes de la barriga, Se ti falo moi ben. etcétera, etcétera. Entonces vamos a colocarnos. A ver. Flexionamos bien las rodillas. Non vexo que aquí teñen todos práctica, Perfecto. Vamos a crecer desde aquí. Desde aquí, Vamos a intentar elongar como si tuviésemos que tocar un muro atrás un muro atrás. y alargo fuerte los brazos. Apuntademe a barriga, Apuntademe a barriga, que esto está ben, A grandes rasgos consiste, A ver. una vez que activo la cintura, Oye, estou mirando a túa cintura. A ver, facedeme a comparación. A ver como vai a comparación. pues no, ¿Qué? espera, que el trabajo viene ahora. El trabajo Vamos a mirar ben. A ver, Bueno, la el verdad, trabajo. negrita está, Vamos allá. Entonces, A ver. vamos a imaginar que nos alargan los brazos A ver. y nos separan las escápulas al tiempo que crezco y tiro hacia atrás como si aguantase un bolígrafo. A ver. Voy a hacer una inspiración, pero esa inspiración va a ser tirando hacia arriba de la barriga. Tirando hacia arriba, solo con el hecho de tirar hacia arriba yo voy a activar el abdominal. Madre Voy mía. a expirar sin sacar barriga y aguantando la respiración sin coger aire. Lo que voy a hacer es una apnea. Mientras hago la apnea, los órganos van a ascender y al mismo tiempo voy a hacer un trabajo abdominal muy potente y poco invasivo, por lo tanto muy fácil. E ti dis que é difícil levar un concello fusionado? É máis difícil isto? Mi madriña querida. Vostede sinte o extenso dos Sí, órganos sí. internos. Sí, o que veo é que isto... Que isto... Como digo, me está ramando a carallo. Cojo aire, A ver. echo aire y en apnea. Nada, a miña sigue igual, Bueno, A miña sigue igual. mentres intentamos o tema Sí, dos órganos outro. internos. Que os relajéis, venga. Outro. Echo aire, Non, pero vexo que... crezco, ahí, alargo, cojo aire, echo aire, aguanta barriga, presiono as rodillas, alarga, separo, Ai, son moitas cousas, lo sé, al mismo tiempo, Mira, Vale. basta Esto non acordar está 12 facendo tesuras nada. como mellor sitio onde facer gimnasia, ainda co alcalde non o faga. vale, echamos el aire y sin coger aire vas a intentar llevar el ombligo hacia adentro, hacia arriba y abrir costillas. Ai, Le bueno. tocó a ella. Toco a ella. Non, ti tes Bueno, práctica. vostede mira, pero no... Ti tes práctica. nada. No, eu intentei na primeira vez, pero xa vin que non era o meu. Bueno, esto es un método largo de explicar. Seguimos aquí intentando respirar. Vamos a seguir falando de política. No, voy a dar deberes. Vostede está aquí probando algo novo, unha clase nova. Eu que quero que me diga que clase lle recomendaría as seguintes personaxes políticas. Sí. A Pedro Sánchez. A Pedro Sánchez. Ter en conta a experiencia. Ter en Iso conta a non é unha experiencia, clase, unha ter en clase. conta, sí, ter en conta outra xente, ter en conta a outra xente do partido, ter en conta escoitar moito. E a Escoitar Feijóo? moito. Unha clase de pilates? A Feijóo, eu creo que non lle fai falta clase de pilates porque xa vai moi lanzado. Eu penso que pense tirar pa diante, e que os galegos hai que tirar pa diante e que apoie a Oza Cesuras, o cal o demostrou, eu estou agradecido, pero que sigamos para diante, con un proxecto que empezamos. Unha asignatura para Pablo Iglesias. Para Pablo Iglesias, como lle digo, eu sempre facer as contas ben. Contabilidade. Facer as contas ben. Sí, contabilidade, facer as contas ben. Ingresos, gastos, gastos e ingresos. Vostede entende o fenómeno de arrastre que ten Podemos agora mesmo? Entendo porque a maior parte da xente
pois está moi queimada, entón ao estar queimada, pois sempre buscan algo no que agarrarse, non? En este caso, Podemos sí que supo levar a cabo eso, non? Como a estrutura na cal nos podemos agarrar, ese é o arrastre que ten. Que perdure no tempo, non sei. Pero cree que ese fenómeno produto dun enfado? É dicir, que non hai xente que está pensando, que está valorando unha opción política, que está escollendo de maneira libre, sen ter ese cabreo na cabeza? Cree que simplemente... É por enfado porque non tenemos contraste político. Se tuviéramos un contraste político para saber comparar, pero non hai unha variable que se poda comparar, non temos unhas opcións de goberno que xa se levaran a cabo para decir, podemos comparar, non? Entón, sí que agora realmente é un cabreo da xente, porque se ti colles e vas e dis, non, é unha acción política é cando ti sabes que xa levaron a cabo un goberno, sabes como gobernan, sabes a xente que estamos falando, ofrecenche dous produtos no mercado, entón ti colles, pero sabes as características dos dous. Agora mesmo sabemos a característica de dous partidos, que é o Partido Socialista e o PP, pero, sen embargo, no caso de Podemos, sí que é verdad que non podemos decir que ese produto conocemos totalmente, non? Eso, desde o punto de vista meu, que eu non entendo moito de política. Bueno... Non entendo moito de política. Mo di un alcalde. Que? Se o di un alcalde que leva nada. Leva, canto? É que eu levo 3 anos. Non me respondeu vostede antes como Sí. se meteu nisto da política. Como metí na política? A ver, como metí eu na política? Vou volo decir, eles o saben, porque o meu sogro me dixo. É verdade. Para que o sepa xente que o sogro foi alcalde daqui durante case 30 anos. Efectivamente. Dalle consellos? Moitos. E lle lea a cartilla tamén? E me lea a cartilla tamén. Efectivamente. Entonces, claro, teño que escoitalo e, efectivamente, como digo moitas veces, non é tan só un alcalde, son 2 alcaldes. E vostedes prefiren a Pablo ou prefiren o sogro? Oiches, decídelle que, bueno, xa vos vades acostumbrando a mí, listo. Que lle critica o sogro? Nas comidas familiares tamén? Sí, evidentemente, cando tes un sogro que foi alcalde, pois evidentemente, nas comidas e todo na casa, pois evidentemente sempre surge o problema ese, non? Da política e falase moito de Que política. relax, non? Para unha comida familiar. É moito relax. É a desconexión pura e dura, vamos. Emborracha ou para que cale? Non fai falta, xa saber como facelo. Mano a pie contrario. Jova, pero eso é máis difícil, Mi madre. Oye, teño que vir máis por aquí, porque que isto... Mi madre. Éntrame un complexo de carainas. A ver. Sentadita. Si, é a outra perna onde a meto. Ti falas moi ben, pero... Non, se vexo eu que aquí... A Aquí hai moito Sofía ten nivel, experiencia. Ui, mi madre. Pero isto que é unha venganza tú hacia min ou... Non che pagan ben no concello? O que? A ver, Dios mío, pero que queredes que pague? A ver, que fago con esta perna? A corto ou que fago? Mira, oye, a ver se vamos ter un accidente. A ver. Mira, ahora xa sabe. Xa sabe. Enganchou. Ahora a ver como facemos para... Eso es que haría apuntamiento ahí. Sí. Vale, aguantamos ahí 20 segundos y cambiamos luego de pierna. Bueno, Vale. como ve as seguintes eleccións? Peor que poñese coa penra así, como ve? Vamos a ver, as seguintes eleccións como as vexo? Pois traballando, despois pensando que a xente, bueno, pois co teña en conta, nada máis, porque ao final o que decide é a xente, non deciden os políticos. Cree que as cosas que ocorren en Madrid, todo o tema do PP a nivel nacional, todas as noticias que salen, Bárcenas, os sobresoldos, que todo isto perxudica de alguna maneira a imaxe que teñen tamén os alcaldes do PP? A todos. Ahora, o normal é que antes podías decir que eres alcalde ou eres político, eu penso que era unha cousa que a xente a tiña como bo, non? Hoxe en día a primeira palabra que che sabe é a corrupción. A corrupción é a primeira parte, ou se non din Bárcenas, ou se non din o sobre, se non din... Todo sempre así, nunca cambia.
É o que Todo lle di así. nos bares, cando vai tomar aí os Sí, viños. pero bueno, isto é o típico de todo, non? Ti cando invitas a un café, pois dis, oye, mira, invito porque pagan todos. E non me equivoco, porque total que me pagan son todos, o sea que... Juntamos las plantas. Ah, bueno, as planchas. Jova, non os olvidáis de mí, eh? Madre, isto sí que es totalmente... Ostras, pero isto tira aquí, eh? Isto tira aquí, eh? Madre que os irá, estoy yo, eh? Alcalde, aparte de Montoro, que xa me dixo vostede que está Sí. ben enfadado con el, hai alguén máis no PP co que este enfadado? Pois vamos a ver, en principio quizás ahora mismo o principal punto de mira é Montoro polo feito da discriminación que ten frente ao meu pueblo, porque primeiramente tens que pensar unha cousa, que eres o alcalde de aquí, que tens que pensar que o que tens que defender é os intereses dos teus veciños, e despois, por outra parte, está o partido. Non é común ver alguén do PP enfrontándose a alguén do PP. Non é nada común. Eu penso que creo que darse a situación, no meu caso se me deu, teño que facelo. Non me queda outra. É cuestión de lógica, non é cuestión de nada. Non é como decía algunha xente unha valentía, ni nada por estilo, valentía é outra cousa, non? Valentía é un bombeiro ou algo así. Canta factura cree que lle pode pasar todo o que está ocorrendo en Madrid, todo o tema da Caixa B e todo isto, como lle pode afectar nas urnas? Quer dicir, ten medo de que iso lle pase factura? Non, eu penso que as municipales é a persona. É a persona. Eu penso que nunha organización, como en calquera colectivo, non todos temos que pensar da mesma maneira. Entón, a ver a xente que pensa dunha maneira, eu penso que eso é un tema de financiaciones ilícitas que ocorreron moitos partidos nos cales, evidentemente, é un problema que teñen que solucionar. Non lle dan cabida, pero teñen que solucionarlo. Se a cousa fose a máis, bueno, non sei, claro, terá que aclarar a xustiza, pero se a cousa fose a máis, vostede estaría disposto a deixar o PP? O PP é unha marca coa que nos presentamos, non? No cal nos encontramos ideológicamente, pois, se ti queres, de todas as marcas que tens no mercado, pois na cal te encontras ti, pois máis pegado, non? O que teñen os mesmos ideales que ti. Se cambian esos ideales ou cambian esas formas, eu penso que moita xente que se dedica á política terá que pensar primeiro nos intereses dos seus veciños e no que representa, non? Que tería que ocorrer para que vostede tomase esa decisión? Que teria que ocorrer para que eu tomase esa decisión? Pois que non me vira arropado pola organización a cal represento nun pequeno concello. Dígame un vicio confesable que teña vostede, porque o exercicio está claro que non é. Un vicio confesable? Pois eu que sei, quizás eso, ou andar por aí coa xente, ou, por exemplo, estar falando nun bar, ao mellor discutindo cousas que van e non veñen, pero, bueno, polo menos intentas arreglar o país moitas veces, non? Poucos vicios ten vostede, non? Eu, ese é fumar. Bueno, aquí nesta... Intentar librarme, porque levo na mesma posición media hora. Sí, no, hai que cambiar de posición. Sí. Ai, Dios mío, a ver, así. Así. Isto vai ser terrible. Sabes o que vai dicir Feijóo? Que para girarse seguro que non vai. Seguro que non o chama para ir a correr o día da xornada de reflexión, que normalmente sempre vai correr, eh? Sí, Seguro que non o chama para ir con vostede. Non, porque senón duraríamos pouco. Bueno, así para que se relaxen os músculos, pulle plantexar unha pregunta un pouco complicada. Deixoume ao anterior entrevistado. Entrevistamos a Manquiña, o actor, a semana pasada, e temos o costume de que cada entrevistado lle deixa unha pregunta ao seguinte. E a pregunta que deixou é: que é un gluón? Que é un Gluón. gluón? Gluón. Nin idea. Nin idea. Bueno, eu tampouco sabía, tiven que miralo, bueno, un tema de partículas bastante específico. Ten que deixarlle unha pregunta ao seguinte entrevistado, vostede. Ao seguinte entrevistado, vamos a ver, se política é unha pregunta moi sinxela, que é a seguinte. Cree que un pobo de Galicia con 5.500 habitantes pode ter a forza suficiente? 5.500 habitantes. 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 5.500 habitantes.
para que se foga un novo proxecto de lei no cal se teña en conta a reforma local que lle favorece este Concello. Non Neste imos caso, entrevistar a o Montoro, censuras. non imos Pero entrevistar bueno, a por si Montoro. acaso entrevistas a Montoro. Por si acaso entrevistas a Montoro. Vai a tocar un actor ou un cantante, vais a quedar cunha cara de póker que vamos. Bueno, pois dille de outra maneira, vamos a ver. Podeslle decir, realmente che parece xusto que o único concello que está fusionado quede de fora dentro dos incentivos da fusión? Bueno, pois tomamos nota. Pero que sepa que poden non ser un político o seguinte entrevistado, Que o Pois millor entonces lle farei outra pregunta, a terceira oportunidade. Vale. Que me diga que é un gluo. Esa pregunta pasará polos séculos dos séculos. A ver por se hai esta algún que sección sepa de entrevistas. responder. Vale, a última pregunta xa. Sí. Vai volver vostede aquí a facer exercicio mañá. Non creo. Bueno, a lo menos é Non sincero. creo, pero bueno, por hoxe chegou, a verdad sí que vou valorar que cada vez que Leticia me pida algo, vou non ter en conta, porque a verdad é que merece a pena, porque a verdad, o esforzo... Oye, pero é que estades moi ben, Estades moi ben, mi madre querida. Pero que eu vendo como flexionades vos, e como flexiono eu, non sei se chegarei eu a vosa... Vale, mi madre querida. Menudo apuro, Chejón. Imos logo, creo que mellor que cambiemos de roupa, que vayamos tomar uns viños, que Oye, lle gusta a vostede. unha sardilla lle pillou unha pata, pero outra non sei se volve a pillar, Porque vamos, Vamos feliz. tela, Oye, parece que vou mareado, De verdad. Gracias. Bueno, oye, gracias a todos, Veña, gracias, Gracias. Ay, yo sabía que esto era tan duro,